Alternativas ao dólar. Rusia vén de propoñer a celebración dun foro internacional para a creación dunha nova moeda mundial como alternativa ao dólar. Como era de esperar, Obama xa se opuso co argumento de que o dólar estase fortalecendo e que os investidores revalidan o repunte da economía estadounidense. O presidente do Banco Central de China, Zhou Xiaochang, apoiou a iniciativa rusa por entender que achegaría estabilidade e redundaría en claro beneficio do sistema financeiro mundial, resaltando a importancia de reforzar o papel, a pluralidade e a autonomía do Fondo Monetario Internacional. Na reunión de Londres desta semana, o G20 podería iniciar o debate formal sobre esta iniciativa necesaria e conveniente ao do vivido, pero de difícil plasmación pola previsible oposición de Estados Unidos, que tamén conta co apoio inquebrantable da Unión Europea. China e Rusia, como todos os demais países, dependen do sistema actual dominado polo dólar, o cal outorga grandes vantaxes á administración de Estados Unidos. A política económica de Washington, especialmente nas actuais circunstancias de crise, pode ter un enorme impacto, entre outros, sobre as reservas de cambio destes países. No caso de China, unha grande parte dos seus billóns de divisas están materializados en dólares. Pekín mercou bonos do Tesouro estadounidense por valor de máis de 700.000 millóns de dólares, un investimento hoxe en día ruinoso polo escaso atractivo dos tipos de xuro. Para China, as perdas, agravadas pola revalorización do yuan fronte ao dólar, máis dun 20%, comezan a ser preocupantes, pero non menos que a falla de confianza na seguridade dos seus activos no mercado estadounidense. O primeiro ministro Wen Jiabao pediu a Obama garantías efectivas para os seus investimentos e só recibiu as palabras. Pekín contribúe a financiar o lanzamento da economía estadounidense, pero recibe a cambio unha escasa recompensa e poida que ata ningunha compensación, nin no económico, nin no político, o cal aumenta o nerviosismo. O FMI diplomáticamente acolleu esta idea rusa de forma positiva e valorouna como unha proposta que merece ser estudada e examinada con seriedade. No fondo, o debate sobre a moeda desvela as crecentes reticencias de significativos actores da sociedade internacional que desconfían dos compromisos de Estados Unidos e da solvencia dunha economía baixa, pero tamén da súa disposición a ter en conta os intereses dos demais países, especialmente os rivais estratégicos, aos que podería tentar sacrificarse en contemplacións en aras de salvarse da mesma queima que Washington provocou na economía mundial.